Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas correspóndelle ao magnífico poeta Carlos Ulloa García, sendo para min unha honra compartir espazo con este mestre da palabra no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe, Carlos, dende Lugo, regálanos no número 19 da nosa revista o precioso poema Ulín a terra galega, ao que tentarei poñer voz nesta madrugada outonal. Ulín a terra galega. Cando nacín, ulín a terra galega, traballada coas mans desfeitas dos galegos. Ulín a carrascos, a carqueixas, a uces, a xestas, a monte, montaña, penedos e penas. De alí partín dun fermoso val no fondo da terra, cheo de corredoiras con gostras e carreiros, valados, rexos, cimentados no esforzo e no traballo. A castiros, casvallos, piñeiros e salgueiros, olín a ti, miña terra nai, miña madre, a ti, meu útero natalicio, meu leito nacente, a ti, a miña matriz e a miña matrona, a ti, entraña do mundo, a ti, alfa e omega. Olín a miña casiña pobre e humilde, a candís de carburos e fume da lareira, a vaca, a porco, a forno, a leña, a ti o meu fogar, a miña nacencia. Grazas, Xosé Carlos.